Boa tarde a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boiro, xoves 10 de outubro do 2019, ás 20 horas en primeira convocatoria. O primeiro punto, a aprobación da ata da sesión plenaria do 11 de 9 do 2019. Algo que reseñar? Non? Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Pasamos ao punto número 2, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo, Grupo Mixto, do 30 de 8 de 2019, para o establecemento dunha liña de axudas para a compra de libros e material escolar e o aumento de prazas con dereito a axudas nos comedores escolares. Primer turno de intervención. Alguén máis? Señora Dores, ten a palabra. Boa tarde a todos e a todas. Esta moción que presentamos é unha moción recordatorio e actualizada con respecto a outra moción que presentamos xa fai ano e medio ou máis, no que instábamos en aquel momento o Goberno municipal a que establecera unha liña de axudas para facilitar a vida das familias do noso concello nun momento determinado do ano como é a volta ao colexio, non, dos nenos e das nenas do noso concello. Esa liña de axudas entendemos que deben de ser establecendo criterios de carácter social no que se teña en conta a renda das propias familias e as distintas diversidades que podemos atopar nas familias do noso concello e, ademais, tamén, por parte da proposta que traemos ao Pleno, unha proposta aberta, é unha proposta que busca non encasillar ou encorsetar a proposta, sino que non establecemos o importe da partida concreto a establecer, a partida presupuestaria, nin tampouco establecemos as características concretas que deben de ser, por suposto, os técnicos municipais que deberán de concretar os criterios que deben de establecerse para esa liña. A idea, como decíamos, era facilitar ás familias do noso concello esa volta ao colexio, axudando en aqueles casos donde non chegue a través do fondo de libros dos propios colexios no material dos libros de texto, pero tamén no material escolar. E tamén na proposta que levamos incluímos e actualizamos aquela proposta realizada xa fai algún tempo, tendo en conta tamén os comedores escolares que podan estar nos distintos colexios, facilitar tamén as economías familiares para que podan acceder a eses comedores escolares. Creemos que é unha proposta que é moi boa para o noso concello, que mellora a vida das familias, que desafoga os bolsillos dos nosos veciños e veciñas e creemos que é importante que se apoie por parte do actual Goberno municipal, xa que no seu momento, cando trouxemos co anterior Goberno, foi aprobado por unanimidade por todos os grupos da corporación. Polos motivos que sexa, non se executou ese acordo plenario, non se elaborou esa convocatoria pública no que se estableceran esos requisitos, non se dotou orzamentariamente esta proposta e por iso entendemos que nun momento como era que é o inicio da legislatura, creemos importante apoiar e garantizar a igualdade de oportunidades na educación para todos e todas os veciños do noso concello e tamén establecer medidas de conciliación como pode ser o apoio aos comedores escolares. Xa digo e repito, non concretamos nin a partida presupuestaria para que faciliten a hora de poder poñer en marcha estas axudas, nin tampouco impoñemos os criterios que han de seguir o establecemento das mesmas. Só dicir que sean criterios sociais e só indicar que se teña en conta a renda das familias e cuestións de carácter social das propias familias.
Moitas gracias. Moitas grazas, señor Torrado. Segundo turno de intervencións. Señor Rodríguez. Sí, gracias. Que me causou certa sorpresa. Boas tardes, ante todo. Gracias por, señor presidente. Que me causou certa sorpresa na comisión informativa, pois que esta moción non merecera o respaldo pois, do partido no goberno. Mereceme sorpresa ou cáusame sorpresa fundamentalmente porque eu entendo que a primeira función da política en xeral e da política municipal en particular é a de atender os dereitos fundamentales dos cidadáns. Creo que, ademais, merece a pena citalo, está recollido na Constitución, a educación é un dereito fundamental. Claro, se non somos capaces de resolver esa fenda económico-social que a veces marca a diferencia entre que a xente, determinadas familias, podan permitirse que os seus fillos accedan á educación ou teñan un desenvolvemento, digamos, normal no que é a actividade escolar, pois eu creo que estaremos fracasando no elemental. Entón, insisto, sin perxuicio de que se determine a cuantía a aportar ou incluso os niveis de renta aos que se poderá, mediante os cuales se poderá acceder a este tipo de axudas, nos entendemos desde Ciudadanos que é unha medida fundamental e que ademais entendemos que é digamos que unha misión elemental para calquer goberno municipal. Entendo que o verán así. Gracias. Moitas gracias. Señor Velo, ten a palabra. Hombre, este tipo de moción de tipo social non están mal, pero eu voto de menos un par de cousas, non? Que había que... Me gustaría ver un informe de servicios sociales donde poña nombre, apellidos, ás familias que estén desfavorecidas e que necesiten desta axuda. Iso hai que concretarlo, porque se aprobamos unha moción completa, así, sin máis, sin contenido económico, nin saber se se vai tal, non o vexo. Me gustaría apoiar as mocións. E por outra parte, os comedores é competencia da Xunta. Aí o alcalde, se hai algún fallo, que hai xente que non pode comer aí e que necesitar que coma, o alcalde ten que acuciar desde o Concello a Xunta de Galicia que aumente as plazas de comedor. Non temos nós que cubrir os gastos da Xunta e da Consellería de Educación. Non podemos chegar aí. Nin siquiera os de servicios sociales. Claro, se botamos man á caixa, gastamos e aliviamos as arcas de outras consellerías, esa non é boa gestión. Sí que temos que axudar, pero antes hai que gestionar e cuantificar a saber onde vai a ver. Porque, claro, eu podo presentar unha moción de poñer un teleférico ao alto do Eiroite, e non estaría mal, de verdad, que é unha cousa que había que poñer. Algún día se poñerá. Pero antes temos que ver a quen servimos, hai que ter tal o costo e tal, todas esas cousas, para aprobar. Para aprobar unha cousa hai que ter, saber que é o que se proba. Para poder votar a favor hai que ter unha cuantificación un proxecto concreto. E entón, eu lamentando moito, non vou votar en contra, porque as mocións teñen boa intención, Dolores de Boironovo, se digo de Boironovo tamén, porque eres do partido Boironovo, pois tes boa intención, pero eu voto estas cousas de menos. En fin, mas teño por eso. Moitas gracias, señor Velo. Señor Dores. Sí, a ver, varias cuestións. A primeira cuestión, eu non vou facer, ou nós non vamos a facer como grupo de oposición o que ten que facer o goberno municipal, que é concretar as iniciativas. Concretar as iniciativas, o noso equipo técnico de servicios sociais somos
os compañeiros e compañeras da nosa agrupación que, dende logo, non van a facer o traballo que teñan que facer os técnicos municipais de servicios sociais do Concello de Boiro. Nos establecemos precisamente a liña xeral a poñer en marcha este tipo de iniciativa abertamente, sin ningún tipo de limitación, para que sexa o Goberno o que o impulse desde o Goberno, utilizando os recursos municipais, os técnicos municipais e os medios económicos para poder executar os acordos plenarios. Gustaríame a min ver moitas das mocións que o señor Velo presentou nos últimos 4 anos como estaban documentadas técnicamente por parte dese grupo municipal. Entón, a verdade é que, ademais, discuto especialmente que el señor Velo cando gobernaba o Partido Popular, apoiou esta iniciativa e votou a favor, incluso tamén o votou o grupo do Partido Popular, e que agora neste momento lle xurza dudas porque neste momento goberna o Partido Socialista. En fin, a nosa proposta é clara, é tan clara como que podemos ir a concellos limítrofes de aquí da comarca para ver que outros concellos de aquí da comarca están levando a cabo este tipo de iniciativas que levamos nos impulsando dende fai 2 anos. Por exemplo, na Pobra do Coramiñal, aquí teño o BOP, onde aparece objeto da subvención do ano 2019 para sufragar material escolar e gastos de comedor durante este curso escolar pasado, non? O mesmo tamén no Concello de Rianxo, tamén o Concello de aquí do lado, onde tamén crean unha convocatoria específica tamén para axudar as familias para o material escolar e os libros de texto. Pero, bueno, ao mellor o goberno municipal, como estes son gobernos de esquerda ou da Marea ou do Bloque, igual non lle gusta tanto, porque dende a investidura municipal parece que sintonizan máis coa dereita e co Partido Popular. Vou poñer exemplos tamén de outros gobernos onde goberna o Partido Popular nesta comarca, como pode ser no Concello de Ribeira, tamén axudas para a escolarización municipal no curso escolar 2019-2020. Ou ben tamén o Concello de Noia, gobernado tamén polo Partido Popular, que tamén publicou axudas escolares para este ano, non? Entón, non é nada anormal o de establecer este tipo de axudas para os fines que establece Boiro Novo. Non é nada que non sea competencia municipal, senón que é algo que axuda as familias e que, a verdad, tal e como decía o compañeiro Carlos, pois tamén sorprende o voto en contra do Partido Socialista na comisión informativa na que se debateu esta cuestión, cando precisamente o propio Grupo Socialista a nivel autonómico está exigindo e demandando este tipo de propostas, non? Parece incongruente, parece que se está na oposición se din unhas cousas e se prometen unhas outras cousas e despois, cando se está no goberno, dinse outras ben distintas. Para recordarlle ao Partido Socialista, unha das primeiros conceptos del manual de primeiro de esquerda, hai que indicar que, e tamén me refiro a Velo, hai que indicar que cando se pon diante os poderes públicos teñen que garantir o dereito universal a determinados dereitos fundamentais, como é o da educación, e eses dereitos fundamentais teñen que establecerse baixo criterios obxectivos establecidos, pois sí, con técnicos e dos que podemos consensuar tranquilamente con un borrador diante da mesa e non estar pendiente de mendigar esas axudas. Non é cuestión de que aparezan nombres e apelidos no pleno para esas familias que o necesitan, sino o que é necesario, a través desta corporación, establecer criterios obxectivos para aqueles que necesitan este tipo de apoios. Entón, en resumen, e xa para rematar, tamén teño que dicir outra cousa que parece raro que unha cuestión tan importante para o noso Concello como a educación a educación dos nosos nenos e das nosas nenas, pois xa volvamos ás tónicas do Partido Popular, donde el primer turno de palabra do goberno deixan sin intervir para despois falar e pechar
o turno de goberno sin debatir cos grupos da oposición. Mal imos se a menos de 100 días nun goberno posto, por certo, polos grupos que estamos na esquerda, unha cuestión tan importante non o queren debatir utilizando o turno primeiro para poder contrastar ideas entre os distintos grupos que se supón que somos de esquerdas, estén esperando a dar a calada ou pisar encima de aqueles grupos que estamos propoñendo cuestións de esquerdas para a xente máis necesitada e que non sexamos quen de debatir conxuntamente e consensuar os grupos de esquerda cales deberán de ser eses criterios a establecer no noso Concello. Bueno, repito, isto é unha iniciativa de esquerdas, é unha iniciativa que se avala porque hai outros concellos da comarca, todos os concellos da comarca están aplicando este tipo de iniciativas e agardo que reconsidere o voto o Partido Socialista e que vote a favor desta iniciativa porque é boa para os veciños e as veciñas do noso concello e para as familias. Certo é que nos colexios e nos centros públicos se necesitan moitas máis iniciativas, pero unha cousa non quita a outra. Non ten nada que ver as infraestructuras necesarias que podan ser para realizar nos colexios con este tipo de iniciativas que melloran a calidade de vida e os bolsillos das familias do noso Concello. Agardemos que reconsideren a situación. Nós sempre vamos a estar no camiño da esquerda, sempre nos ides a topar. Imos seguir facendo propostas que vayan nesa liña e cando que irades, pois falamos consensuados e acordamos e facemos un mandato no que a xente e as persoas estén por diante de outro tipo de intereses. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Vale. É unha pena que non torxeras aquí a moción esa que dixeches que votará a favor, porque ves tan ben documentada que che falta esa moción. Non, a moción non era esta, Dolores. E non te sulfures, porque ao non estar de acordo, tamén podeche haber falado comigo antes que pensaba eu deste punto de orde. Eu, cando quero que me apoie unha moción, o normal será que haya que falar con quen a vote, antes de chegar aquí. E volvo a decir que o de comedores non foi nunca aprobado isto de comedores. Os comedores corresponden á Xunta. Aprobar unha cousa en vacío, bueno, pois se ti ter a agrupación, tes unha xente que sabe concretamente, pois dínolo aí, non hai que dar os nomes aquí, pero hai que as familias saber quen é o que necesita. Ora, se nos dedicamos a poñer mocións para a galería, pois entonces poñamos mocións para a galería. Moitas gracias, señor Velo. Señora Para Raquel. alusións tamén. Chamando por correo electrónico esta mesma noite. Bueno, seguimos. Seguimos, señora Raquel. Gracias, señor presidente. Ben, moi boa tarde. Eu non intervín no primeiro turno de palabra porque non sabía cal iba a ser o sentir neste do voto do grupo de goberno. Entón, como aquí parece ser que se tira tanto á dereita que incluso se copia o de non participar nos primeiros turnos de palabra para explicar ao final e non ter os restos dos grupos da oposición dereito á réplica, pois non sei o que vai a votar o grupo de goberno. Como ben dicía o compañeiro Carlos, o portavoz de Ciudadanos, nas comisións informativas sí que votaron en contra desta iniciativa e se el se sorprendeu que non estaba o ano pasado, pois imagínate a miña sorpresa que eu sí que estaba o ano pasado, que recordo perfectamente cando se aprobou esa moción por unanimidade. Foi exactamente no mes de setembro, cando empezaba o curso escolar, e incluso o goberno de dereitas do PP votou a favor, e recordo, en palabras da concelleira de Benestar, que dixo: vamos a tratar de meter unha partida no orzamento e cubrir onde non cubra a Cruz Vermella, que é quen se está facendo cargo destes asuntos neste momento. Entón, a donde non chega a cubrir a Cruz Vermella, pois farémolo nós cunha partida no orzamento. Quero dicir que esta moción foi aprobada por unanimidade e sorpréndeme que na volta dun ano que a coherencia, que é o que debe primar en política, xa digo, debe primar a coherencia, que haxa grupos que cambien tanto o seu criterio en función de se están no goberno ou se están na oposición. Evidentemente, o BNG vai a votar a favor, xa o fixo no seu día o ano pasado, si por algo nos caracterizamos neste grupo é por a nosa coherencia,
Non sei se o Goberno tivo a ben cambiar o sentido do voto desde que foron as comisións informativas. Espero que así sexa, pero o voto do BNG vai ser a favor, por suposto. Gracias. Moitas gracias. Señora Outeral. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Quero empezar porque dicíndolle á señora Dores que pareceme moi ben que traia os datos dos povos colindantes, pero eu traio os datos dos nosos colexios, dos colexios de Boiro, de primeira man, porque desde o primeiro día que entremos aquí como equipo de goberno, estou entrevistándome con todas as direccións dos nosos centros, tanto de colexios como de institutos. Por eso traio información de primeira man e por eso a nosa votación vai cara a ese lado. É verdad que hai que axudar e nós estamos aquí para axudar a favor da educación ao 100%, pero sabendo e coñecendo o que me dixeron todos os directores e directoras dos nosos centros, non vemos coherente abrir unha liña específica de axudas para o material e para os libros, porque todos os directores, todos me comentaron e todos están por unanimidade que se están cubrindo esas necesidades. Os nosos nenos, por un lado, coa axuda da Xunta e por outro lado, cos fondos de libros, estánse cubrindo. Por eso, non vemos preciso, cando eles nos din que hai esas liñas xa de axudas e se están cubrindo, incluso en algún centro sobran os libros e lle dan a nenos que ás veces non lle pertenece. Entonces, por ese motivo, con esta información de primeira man dos nosos centros, decidimos tomar esta decisión. Non quere dicir eso que non vayamos a aportar nada á nosa educación. En ningún momento este goberno dixo que cerramos o grifo. Non dixemos eso. Simplemente, e así yo comuniquei, que se queres podeslle preguntar, podeste informar en calquer centro, que o que vamos a pretender e o que nos queremos facer é aumentar nos presupostos, unha vez que todo este estudiado, as liñas que se lle dan aos centros. Pero que eles decidan en donde son máis necesarias esas axudas. Non simplemente unha axuda para libros e para material. Non, eles están ali, eles coñecen as necesidades e eles coñecen todas as faltas que teñen. En este caso, en libros e material, todos me comentan que non hai esa necesidade precisa. E se en algún caso específico, en algún colexio, o centro tamén posee libros que tamén donan. E quere dicir que non queda ningún neno ni ningunha familia descuberta por este motivo. Por eso nós tomamos esa decisión. Ademais, volvoche a repetir, porque quero que quede ben claro que estamos moi a favor da educación, que vamos a luchar por a educación dos nosos rapaces e rapazas, pero sempre consensuando cos directores dos nosos centros, cas AMPAs, que, por certo, tamén me reunín xa con todas, e sempre consensuando ca xente que coñece de primeira man as necesidades básicas dos nosos rapaces. Por eso tomamos esta decisión. Eso non quere dicir que nós non lle vayamos a axudar. Na liña de comedor, tamén estamos aquí desde o primeiro día. Desde o primeiro día que entramos aquí, tuvemos un problema nun centro e estamos axudando, reunímonos con toda a xente necesaria para buscar unha solución e se lle buscou unha solución provisional para este ano que os pais tomaron a ben. Somos conscientes de que a conciliación familiar é moi importante hoxe en día. Por eso tamén a estamos apoiando, estamos axudando. Pero abrir liñas específicas para algo que nós non consideramos, pola información que temos, volvo a repetir, pola información de primeira man que temos, abrir única liña exclusiva para eso non o vemos preciso. Pero sí vamos a axudar e aí estamos. E non solamente liñas económicas, liñas sociais que tanto estades a falar, porque tamén nesa reunión se falou de cousas que demandan, sobre todo as AMPAs, como, por exemplo, necesidades que estaban pedindo como a educadora familiar ou como a psicóloga. E todo, desde aquí, se lle abreu a man e se lle dixo que se lle pon a disposición todo o que necesiten. Por eso, non
non me parece ben que digades que non parece que nós non somos de esquerdas, porque sí que somos de esquerdas, porque defendemos a educación pública, porque estamos aí para axudala, pero nós temos outra visión, porque temos outra información que nos deron os nosos propios centros. Por eso tomamos esta decisión. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Tira. Señor Dieste. Muchas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Vamos a empezar por o principio. Evidentemente, por o principio, si existe necesidade. Non é que o diga a Dores, non é que o digan os profesores, que respeto a súa autonomía e o seu parecer, pero evidentemente desde a súa profesión. Non? Están os informes de comisións obreras, de UGT, sobre a precariedade laboral, os índices de pobreza, de ONGs como Cáritas ou como Cruz Roxa, e mesmamente Cáritas e Cruz Roxa está destinando en distintos concellos estas axudas. Bien, eso, evidentemente, señor Belo, ten que ser. Hai unha necesidade que non a decimos os políticos que estamos aquí, o que dicen representantes sindicais, representantes sociais e de ONGs. Hai que ter a decisión e a iniciativa política para facelo. Pero non de calquera maneira, evidentemente. Temos que saber o que vamos a facer. Para eso necesitamos facer unha boa ordenanza que sea obxectiva, limitada, que os expedientes sean obxectivamente ben valorados, sin excepcionalidades administrativas, non digo dos políticos, nin tampouco digo de outros, donde haya unha fiscalización correcta, que non sexa generalista, que sexa moi concreta e onde, evidentemente, prime a responsabilidade. Eso sí pode ser positivo, porque na comarca tamén hai paro, non? E hai familias. Pode ser que os profesores, sin ánimo de debatir contigo, teñen a súa perspectiva, chegan ali os pais e detectan que, bueno, non hai ninguna necesidade porque non hai ningún apuntado e tal. Eso temoslo que valorar, porque realmente ao mellor hai personas que cumplen e chegan a final de mes con esforzo ou pedindo cartos a un amigo ou a un familiar e si cumplen e parece que non se detecta porque a veces sabemos o que é isto, as persoas non din polo que sexa, por vergonza ou por o que sexa, o que pasa na súa familia porque lles costa. Eu creo que é de forma limitada cuantitativamente, de forma moi estricta e ben valorada para casos excepcionales, concretos, estudiados, onde necesitamos un informe de valoración excepcional e exacto dos servicios sociales. Se pode empezar por unha cantidad determinada a xustificar, que unhas veces vai se usar totalmente e outras veces non, porque iso é variable. Nós temos un exemplo que cando chegamos aquí ao goberno, normalmente a Xunta ten moitísimas competencias, non? Eu creo que as competencias escolares, o hemos debatido aquí moitas veces en pleno, as competencias de sanidade, debía ser completamente 100% das comunidades autónomas e non está sendo. O caso que sería este, de poder chegar a todo, porque vemos todos de bonos para rapaces, bonos de familia, tal e cual, este sería outra cousa. Outra cousa é a realidade que estamos a vivir, que non é esa, onde os concellos temos competencias e a veces temos que suplir por limitacións presupuestarias, por limitacións presupuestarias, con os presupuestos, estes tipos de necesidades. Eu penso que se valdría a pena probar. Nós fixemos co plan de emerxencia social para todas aquelas necesidades de medicinas, dentaduras, gafas e todo isto, non? Vivendas que fixemos, que arreglamos 3, non? E para cubrir esas necesidades. E o podemos facer porque as limitacións económicas tamén eran importantes, non? Eu creo que iso sería positivo facelo. Nós, evidentemente, nós sempre intentamos ser coherentes. Non é a primeira vez que votamos a favor de mocións de izquierdas, non é a primeira vez, ainda que se me tildou a min de electoralista, que votei contra o meu propio partido. Eu teño claro o que vou facer. Eu creo que estou sendo coherente co actual goberno, co actual alcalde. Non o fago por simpatía, como se di aquí, política. Eu creo que o fago pensando nos veciños. Unhas veces apoyaremos, outras veces non apoyaremos. Eu creo que isto tamén quede claro. Neste caso, señor alcalde, eu creo que podíamos probar, vale? Non pasa nada, fai falta. Se usan, non fa falta, pois queda crédito, se traspasa a outra cuenta e nada, pero vamos a intentarlo cubrir. Eu un pouco máis teño que decir, non? Eu creo que o contexto socioeconómico dos últimos a partir do 2007 cambiou moitísimo. Remontar os niveles que hai de pobreza, de cada vez contratos máis precarios,
máis cortos, evidentemente son anuales, non? E non se traballa todo o ano. Se miramos ese contexto, sí resulta difícil. Entonces, que nos lo digan os profesores, que nos digan tal, vamos a ver. Está ben, pero vamos, se analizamos ben profundamente, miramos, deslocalizamos o pensamento un pouco, eu creo que é válido apoiar esta proposta. Non por estar de acordo con eso, senón porque hai datos e vivencias que os avalan. Por lo tanto, nos votaríamos a favor desta proposta. Pero, bueno, aquí non se pode tirar a casa por a ventana. O vicio deste país é, sempre que hai unha axuda, viciarse na axuda e intentar crecer. Por eso está a valoración, a objetividade e a responsabilidade na administración destes recursos e destes expedientes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Deste. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Vale, pasamos ao tercer punto. Moción do Grupo Municipal do BNG do 27/9 relativa á ampliación e mellora do ximnasio da... Tercer punto. Moción do Grupo Municipal do BNG do 27/9 de 2019 relativa á ampliación e mellora do ximnasio da piscina municipal e o modelo de xestión da instalación. Primer turno de intervencións. Señora Raquel. Gracias, señor presidente. Ben, esta moción relativa ao pabellón do Polideportivo da Cachada tampouco é un tema novo neste pleno. Na anterior legislatura veu varias veces, varios partidos presentamos mocións neste sentido, porque a empresa que está explotando o complexo deportivo da Cachada había continuos queixas dos usuarios que estaba prestando un servicio deficiente, ademais saltaba a vista, eso é así, non se estaba facendo un mantemento nin cuidado das instalacións, é algo que reclamamos dende o BNG diversas veces, e, curiosamente, ademais, nos últimos plenos da legislatura, creo que foi polo mes de marzo, aquí, o grupo que hoxe en día está no goberno, o PSOE, presentou unha moción precisamente pedindo a municipalización do complexo deportivo da Cachada porque o servicio que prestaba a empresa era deficiente. Entón, isto que debía ser unha prioridade agora que o PSOE está no goberno, vemos que en lugar de iniciar o expediente para municipalizar o complexo deportivo da Cachada, o que fai é seguir metendo os cartos do erario público en facer unha ampliación do ximnasio para deixarlo aí en mans da empresa privada, que, por certo, a ver se me explican hoxe, o grupo está no goberno, xa que o PP no seu día non foi capaz de facer, que non entendemos, dende BNG non entendemos como esa empresa que está dando un servicio pésimo leva ano e medio cun contrato prorrogado. Entón, como non entendemos, é unha prioridade do actual goberno que debía ser a municipalización, para iso presentaron unha moción no último pleno da anterior legislatura, é algo que levaban no programa, como, en vez de iniciar ese expediente para que sexa de xestión pública ese complexo deportivo, pois o que fai é pareceralle poucos cartos xa que se gastan públicos para que se este lucrando esa empresa, senón que a maiores ainda invirte 81.000 euros para unha ampliación do ximnasio e darlo aí en mans da empresa privada. Entendemos que esa ampliación que se podería facer unha vez que o ximnasio fose, ao complexo deportivo, fose de xestión pública. Unha vez que estivera nas mans do Concello, aí sí que se teñen que facer as ampliacións ou o que sexa necesario. E, coidado, non confundir con obras de mellora, porque isto da ampliación do ximnasio non ten nada que ver co que saleu a semana pasada na prensa, que é unha aprobación, unha subvención da Deputación para mellorar a cuberta e as deficiencias que ten a infraestructura. Unha cousa son esas melloras, que sí que estamos de acordo, e outra cousa son novos espacios e novas obras para que estean en mans da empresa privada e que non se inicie o expediente. Este é o motivo polo que o BNG presenta esta moción. Moitas grazas, señora Raquel. Pasamos ao segundo turno. Perdón, sí. Señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Ben, esta moción que presenta o bloque solicita dúas cousas. No primeiro punto,
solicita que cumplamos a nosa promesa electoral, que comencemos un expediente de municipalización do Complexo Deportivo da Cachada. En este sentido, quero manifestar que levamos a traballar desde o primeiro momento en eso e incluso se leva traballando en eso desde antes de que nós asumísemos as labores de goberno. E vou a explicar. Para que podamos tomar unha decisión en cuanto á xestión que máis lle vai a favorecer aos veciños sobre ese complexo deportivo, necesitamos saber cal é a situación actual. Para coñecer a situación actual en cuanto, primeiro, á súa economía, á xestión que se está levando a cabo económicamente, o equipo de goberno anterior contratou a unha empresa meses antes das eleccións municipais que tuvemos no mes de maio para que realizase unha auditoría externa para coñecer cal era a situación actual desa xestión. Esa empresa externa todavía non nos facilitou o informe, nós xa nos xuntamos con ela para poñernos a disposición dela para facilitarlle todos os datos que pudese solicitar para levar a cabo ese informe e tamén para trasladarlle que estábamos a expensas de que non o facilitasen e que a poder ser o fixese ca mellor prontitud posible. Eso en cuanto á xestión económica. Tamén solicitamos desde o primeiro momento un informe ao arquitecto municipal para coñecer a situación actual da infraestructura propia do complexo deportivo. E teño que manifestar que en cuanto a ese informe, que había polo que me dixo o arquitecto, de decembro do 18, e nós solicitamos un máis actualizado a día de hoxe, quero manifestar que me sorprendeu un dos aspectos. Si fala dunhas deficiencias que se pode dilucidar propias dunha falta de mantemento, habería que delimitar se son ou non son así, pero hai outra parte que manifesta ese informe que fala de deficiencias propias derivadas da construción do propio complexo deportivo e dos materiales utilizados para a construción dese complexo deportivo. Primeiro, un informe da situación da xestión económica, como digo, despois un informe da situación da instalación, da infraestructura da instalación, e, por último, tócanos tamén valorar cal é a situación actual do Concello para poder facer fronte á xestión con recursos propios dese complexo deportivo. Como ben saberá o equipo do BNG, a situación económica do Concello non é a mellor para facer fronte en este momento a esa xestión. Estamos condicionados á contratación de persoal por unha taxa de reposición, como ben saben vostedes, e o incumprimento no ano 18 e probablemente, con toda seguridade, no ano 19, da Lei de Estabilidade e de Sostenibilidade Financiera por parte deste Concello condiciona aínda máis, se cabe, a taxa de reposición que a lei nos permite para contratar persoal para facer fronte á xestión dese complexo deportivo. Con todos estes datos, que son os que estamos en este momento a procurar para analizar en profundidade cal é a actual situación e cales son as posibilidades que temos de afrontar ou non a xestión pública dese complexo deportivo. En cuanto a este punto, xa lle digo, estamos a traballar en elo e acabo de dar datos que fan referencia ao mesmo. Do que sí que non estamos tan de acordo é no segundo punto que manifestan, que é no relativo a que se deixe en suspenso calquera tipo de inversión ca finalidade da ampliación da infraestructura. Vamos a ver, nós desde o Goberno temos claro que estamos aquí para mellorar sí ou sí as instalacións municipais. E esa é unha delas. O Complexo Deportivo da Cachada é unha instalación municipal. O que non estamos dispostos é a dicirlle que non, por exemplo, a unha ampliación do ximnasio que vai a beneficiar aos usuarios da propia piscina, que é o que se está levando a cabo ahora, por certo, cunhas obras xa bastante adiantadas, cumplindo os plazos previstos, e que esperamos que en moi pouquiño tempo os usuarios da piscina da Cachada, que son os veciños na súa maioría deste Concello, podan disfrutar dunhas instalacións melloradas e ampliadas en cuanto ao ximnasio da piscina municipal. Por outro lado, como ben fixo usted mención, está previsto a firma dun convenio que aprobou o Pleno da Diputación da Coruña non fai moitas semanas para o arranxo tanto do pasillo de entrada do propio complexo da piscina municipal como o falso teito que cubre o vaso da piscina.
repito, estamos ás expensas do comunicado por parte da Diputación para a firma do convenio, para poñer plazos e para levar a cabo as obras nos próximos meses. Pero non nos queda aí, o sea, o complexo necesita de máis inversión. Necesita, ahora mismo, que se me veña a memoria, do arranxo da maquinaria de deshumidificación, necesita o arranxo das láminas que impiden a entrada do sol directamente ao pabillón deportivo, que están en moi deficiente situación, necesita, sobre todo, e o máis costoso, o arranxo da cuberta da piscina. Repito, todo isto propio dos malos materiais utilizados na construción da piscina e que non se lle pode achacar de ninguna maneira, ou así é o que nos transmiten a nós os técnicos encargados de facer os informes, a xestión que se leva a cabo na propia piscina. Repito, no primeiro punto estamos a traballar, acabo de dar datos para indicar todo o traballo feito e o que vamos a facer nos próximos meses. En cuanto ao segundo punto, e o que nos condiciona para un voto contrario a esta moción, é que nós non vamos a permitir de ninguna maneira deixar botar a perder, de alguma maneira, a instalación pública solamente porque a xestión que se está a levar a cabo neste momento e que, ao mellor, é a única ao que estamos condicionados a levar a cabo, repito, polos datos que lle acabo de dar, porque estamos condicionados, porque este Concello está condicionado, non vamos por eso, en a que non estemos de acordo coa xestión que se está a levar a cabo, non vamos por eso a deixar botar a perder unha instalación pública e deixar de mellorar unha instalación que é propiedade de todos os veciños e que é para uso e disfrute nas mellores condicións posibles dos veciños deste Concello. Nada máis. Moitas gracias. No, empezamos, estamos no primeiro. Damos comezo ao segundo turno de intervencións. Señor Velo. Isto da piscina é unha larga historia. Se as piscinas estabanse a facendo alá abaixo, viñense a fazer aquí arriba, costosa e premiada pola Bienal de Venecia, que obligaba a non tocarlle durante 10 anos ou así. Vai a tontería. Fai agua por todas partes, porque además fixeron un tellado que fai así unha vaguada. Cando chove, aí arriba quedan toneladas de agua que se están filtrando adentro, non? E dentro da inquietud que sentimos, cando foi adjudicada, nós xa propuñimos, xa eu propuxen, e Ceboiro propuxen como grupo, que a levara directamente o Concello, porque nos parecía moi caro a adjudicación. E, aparte disso, presentamos non moción, senón dúas. Por consiguiente, aquí teño que dicir que é unha verdadeira abandono, falta de dirección do Concello, falta de gestión total con esas instalacións que viñeron subvencionadas nunha barbaridade, cobranlle igualmente aos socios. Queixase todo o mundo que agora xa pararon de queixarse porque están cansados de queixarse. Entón, eu todo o que vai nesta dirección de botarlle man á piscina, e non porque me critiquen, que eu podo votar en contra, podo votar a abstención, e por iso non hai que votarlle un rapapolvos a nadie. Tamén votan en contra das miñas, non lle botei a mellor unha broma, pero nada máis. E eu vou votar a favor todo o que sea que vaya na línea do que eu creo. Eu son libre e eu busco que os problemas dos ciudadanos de Boiro sean resoltos. Non busco máis protagonismo. E o primeiro que estou facendo é estar encima do alcalde do goberno para que faga ciertas cousas. No momento que non as faga, que tarde ou tarde en facelas, tamén traerei unhas mocións. Pero se as fai sin trelas, pois mellor. Na piscina, estou insistindo máis dunha vez que había que botar man, e me consta que están traballando neso. Non só o que o dixo o Luís, o tenente alcalde, senón que xa o viña observando. E, bueno, vou a votar a favor porque vai na línea de solución dun grave problema, a moción do BNG.
Non me caen prendas, votar a favor, Vale. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores. Bueno, deixar claro e rotundamente o noso voto a favor do primeiro punto en canto a iniciar o expediente de remunicipalización da piscina municipal. É algo co que estivemos tamén traballando na legislatura pasada, é algo co que nos comprometemos cos veciños e as veciñas do noso concello a través do programa electoral, é algo que acorde cos principios que defendemos dende a nosa organización e, por suposto, igual que fixemos en outras ocasións, apoiaremos a todas aquelas iniciativas que vayan encaminhadas a recuperar ese ben municipal, esa gestión ao servicio municipal. Nos xenera dúbidas a parte relativa a deixar en suspenso determinadas obras. Considero que son cousas diferentes. Por unha parte, a gestión é algo, a ver se me explico, etéreo, no sentido de que a gestión pode ser tanto se é pública como privada. Nós defendemos que sexa pública esa gestión. As inversións que se fagan nunha inversión nun edificio público van a ser sempre públicas, con independencia de que o goberno socialista se deixe a Bartola e non cumpla co seu compromiso electoral de remunicipalización. Por iso, cremos, nos genera dúbidas, durante moito tempo, pois, por unhas cuestións ou outras, a instalación non recibeu as inversións necesarias para ese mantenimento e esas melloras e, polo tanto, cremos que non podemos dilatar máis ese tipo de inversións, porque son cuestiones totalmente alleas en canto á gestión municipal como á instalación e, dende logo, nos genera dudas a hora de deixar unhas obras que se están realizando e que é importante non paralizalas. Polo tanto, o noso apoio total e absoluto, e repito, a remunicipalización do servicio e que estaremos moi pendientes que o grupo do goberno, o Partido Socialista, cumpla co seu propio compromiso electoral, que é remunicipalizar a piscina municipal. É algo co que nos comprometemos moitos grupos da Corporación Municipal neste sentido e que, por parte do noso grupo, estaremos pendientes de que así sexa. Moitas grazas, señora Dores. Señora Raquel. Ben, eu quero deixar claro que aquí falase das melloras de instalacións públicas, é algo co que o BNG está completamente de acordo. As melloras sí, pero unha cousa é unha mellora e outra cousa unha ampliación neste momento. Quero dicir que é sabido, é vos populi da deficiente xestión por parte da empresa deste complexo deportivo e que tan así a primeira de cambio se vai a facer unha ampliación sin que esa reforma servise para poñer en entredito ou para exixirlle a empresa que mellorase o funcionamento. Podía xogarse con esa inversión como unha negociación, é algo que non se fixo. Resulta curioso, ademais, que haxa 80.000 euros cando está o Concello tan en precario que acaba de dicir o teniente alcalde que non hai cartos para nada e que nos poñamos a ampliar un gimnasio cando acaba de nombrar, ben, precisamente, o señor Ruiz unha serie de deficiencias que sí que necesitan mellorar nesa instalación, como do aire acondicionado, a coberta. Acaba de facer un relato de moitas deficiencias que creo que son prioridade a arranxar antes que unha ampliación. Melloras, sí, arranxos, non ampliación. Entón, como non sabemos cal é o criterio, porque son, recordo, que 80.000 euros están pola mellora das infraestructuras públicas. Claro que non, evidentemente, tamén está o BNG, pero unha infraestructura pública recordo que tamén é, por exemplo, o aparcadoiro da Negral, que con os mesmos cartos, con 80.000 euros, podía estar en funcionamento e siga aí pechado calecanto, e tamén é para dar un servicio a todos os veciños e veciñas deste concello. Nada máis. Moitas gracias. Señor Ruiz. Bueno, non entendo moi ben a explicación que se acaba de dar agora neste segundo turno. Non sei se non se coñece, se debía de coñecer, que esta inversión de 80.000 euros na ampliación do gimnasio, do complexo da Cachada, non é labor deste goberno. Non é que teña que quitarlle ou botarlle flores ao equipo anterior, pero é xestión deles. Eles traballaron na consecución desta inversión
E nós o que facemos simplemente é darlle curso ao que xa estaba previsto facer. Por qué? Porque é unha ampliación que entendemos beneficia a instalación, propiedade dos veciños, e é unha ampliación que beneficia o uso que se lle vai a dar a ese complexo deportivo. Non sei se o que se está aquí ahora a pretender é que botemos para atrás unha inversión de 80.000 euros que venden da Xunta de Galicia xa comprometida para levar a cabo esa obra, o cual me parece, bueno, en fin, non vou entrar a matizar máis cousas. Repito, desde o labor de goberno estamos en mellorar, sí ou sí, todas as instalacións públicas, como non podía ser de outra maneira, dependentes deste goberno, dependentes deste Concello. Se mañán a Xunta nos dá unha ampliación da piscina, vou non poñer xa así exagerado, vamos a dicir que sí, sin ninguna dúbida. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Beste. Gracias, señor presidente. Vamos a empezar, como sempre. Hai que empezar desde o principio. O principio do ano 2002, non? É unha obra que, evidentemente, non iniciou ningún grupo, bueno, sí, a idea dun grupo de goberno local, que era en aquel ano do Partido Popular, que se inaugurou no 2002, donde o constructor é Nexo, actualmente Acciona, e a Secretaría Xeral para o Deporte financia esa inversión donde existía un genio magnífico, un gran arquitecto, que diseñou esta magnífica obra, entendedme todo, este desastre de obra, tanto en concepto como constructivamente, como nos materiales usados. Unha defensa. Pero, claro, non se podía tocar en 10 anos. Era un proxecto con premio e singular. Mirade o que é isto da administración que padecemos os políticos. Moi ben, estas obras son necesarias. Vistas estas deficiencias, non vamos a entrar en temas concretos. O xinasio é unha demanda dos usuarios. Unha, por a habitabilidade, que non existe. Segundo, por a higiene. Terceiro, porque entraba agua nese xinasio diminuto, non se cumplían os parámetros para poder facer a actividade e, por lo tanto, sanitariamente e higiénicamente non se cumplían moitos aspectos. Non era culpa de ningún alcalde. É pedida polos veciños e o dos tellados é evidente que teñen moitas deficiencias en da que foron arranxados no seu momento. Ora, e aí, para a BNG tamén hai. Porque nunca executou, entre deses 10 anos, a garantía decenal que podía ser executable. Cando entraba agua, pero así, pero a chorro, de 10 centímetros de diámetro o chorro, onde a pista estaba toda levantada. E houve que reparar as deficiencias, como decía Luís, na parte sureste desas láminas metálicas. Todos os altos techos destruídos. Eso nos, como quen, de facer un informe, creo que se acercaba a cerca de 15 ou 20 folios, un informe magnífico que redactou Emilio Piña, un informe demoledor, no cual fixemos temblar tanto a Secretaría Xeral, en aquel momento tamén estaba a Lete, me parece, e Acciona. Acciona, reacciona, evidentemente legalmente, non? E se invirten aí 100.000 euros. En tema de se fixo o que é o tellado do cubo da piscina totalmente todo panelado, non se entrou na estrutura, e a estrutura foi mal calculada tamén porque era sensible á evaporación do cloro, que é totalmente corrosiva, non? E se fixeron todos esses arranxos. Ao final, entre unhas outras, bueno, fixemos accesibles os baños, fixemos os pasillos tamén cos falsos techos, os pasillos dos vestuarios, os pasillos principales, se remendou. Había condensación, se compraron deshumidificadores. Antes, por aqueles tubos que ahora están en negro, caían as gotas no parqué, se pintou todo o parqué, se desinsectou, se desinfectou e se dou unha capa nova. Ao final, foron 300.000 euros. Tamén fomos quen, decía Luís que
non había cartos. Hai cartos. O que non hai é capacidade para dedicar nun solo presuposto, nin en 2, nin en 3, facer unha piscina nova, porque ao final é o que estamos facendo. Porque valía a pena facer unha piscina nova. Pero o problema que ten o Concello de Boiro é a disposición de terrenos de tales dimensións como para facer esa inversión, unha nova piscina. Os proxectos que deixamos en marcha, tuvemos mala suerte co vosso presidente da Diputación, porque é un proxecto de xaneiro que foi entregado ali en man por min, se estudiou, teño aquí o currículum, se mirou en febreiro, nos mandaron de volta, en abril, en maio, xuño, en xullo, en novembro, maio, viñeron as eleccións, o hemos presentado nós, me alegra que o firme, me alegra que o firme moito porque fai falta. Os pais somos nós, a partir do nacimiento da nosa, inaugurará vostede. O tema do ximnasio era corresponder a unha demanda social. Evidentemente, xurdeu a oportunidade, como sempre, hai que buscalas. Na Secretaría Xeral do Deporte había a disposición 60.000 euros para subvencionar. Sabíamos que nos iba máis de 60.000 euros e fixemos un proxecto de 81.000, non chega a 81.100 euros. Creo que vale a pena levar 60.000 euros de 80 para cumprir cunha demanda. Porque, ademais, había xente vosa do seu partido que, estaba en campaña. Así non lo demandou. Pero vamos a ver. Aquí hai unha cousa moi importante. Eu decía Dores, eu decimos todos. Unha cousa é a propiedade do inmueble e outra é o servicio que se presta. Ben, dixo Luís, que nós, ante a dificultade que hai no mercado, hoxe o mercado das piscinas, non das piscinas, porque as piscinas xa non son rendibles desde o punto de vista económico, pode ser desde o punto de vista terapéutico ou social ou deportivo, senón que o rendible son as actividades. Ollo, a municipalización, porque aí poden pasar cousas, non? Elaboramos un preinforme. Por que? Nós, cando licitamos, vivimos eses 600 días de piscina cerrada que tuvemos que aguantar ante un capricho e un chantaje que querían 2 millóns, unha empresa que era Sidec Supera, tuvemos os bemoles de acceder, de non acceder e máis, levar 215.000 euros que nos tuvo que indemnizar. Vale, situación lamentable, cando presentaba unhas cuentas falsas de 180.000 euros de pérdida, cando o ratio de pérdidas de piscinas estándares como a de Boiro e da Rianxo, o máximo pode ser de 80.000 euros. Por eso se fijou esa subvención. Non só se fijou en Boiro, se fijou en Rianxo, en outros concellos, que estaban analistas da Xunta, e se fija así. Hai outros funcionarios que así non entenden, pero hai quen sabe sumar e hai quen sabe facer problemas de aritmética de terceiro de GB. Eu hasta de terceiro de GB ainda sei facer problemas de aritmética. Isto vai para que se escoite. Entonces, esta é a situación, non é para os políticos. Entonces, nos elegimos ese informe. Por qué? Temos que saber fielmente a licitación. A licitación pode ser con inversión ou sin inversión, pero con mantemento como é a actual. O mercado, pensábamos que se iban a presentar 8 ou 10 empresas. Resulta que só se presentaron 2. E tuvemos suerte. E tuvemos suerte porque só se presentaba unha. Tuvemos moitísima suerte. Se non teríamos que remunicipalizala, pero con 600 días a maiores, a que días nos íbamos ca piscina cerrada? A parte que habría que facer un estudio, vale, 2 anos. Vale. Entonces, nos optamos por sacar a licitación. En este momento está prorrogada porque nos exigimos ese informe. Hoxe en día, as piscinas son rendibles, a presentación a curso vai ser moi limitada. A opción de abrir a piscina con inversión, que son plazos moi grandes, o cual é un riesgo que pode ser 15-20 anos para que o payback, o retorno, ou a tasa de rendimiento interno desa empresa que salga rendible, vai ser moi complicado. Porque é un mercado á baixa, onde evidentemente o que valen son as actividades. Eso é así, non? Entonces, ou ben licitalo, pero con mantemento. Non como está pasando con esta empresa que hai que ser, ou como pasou que a Santiago está pasando con todas. Pero Rianxo, BNG, está co mesmo sistema. 80.000,
externo foi Aquafit, se presentou, aquí se presentaron dúas. Aquafit e Sun Management. Viñeron 6 ou 7 persoas se presentaron dúas. Aquafit que agora é de Serviocio. E Serviocio se foi ao tacho. Serviocio cambia totalmente de mercado. Se iban actualmente ao mercado a Granada, onde iba a facer unha inversión de 4 millóns nun tempo de crise para un pelotazo tremendo. Esta é a situación da piscina. Ahora, a municipalizamos. Ten os seus pros e os seus contras. Todo depende como todo, como se faga. Estou a favor da municipalización, pero, ojo, eso ao final vai a plantear unha serie de problemas a distintos niveles. Non os vou dicir que non me quero extender. A prórroga que se decides vos se debe a este estudio. Creo que é mellor que se prorrogue e se repare, que non pasa nada, señor alcalde, se pode reparar, en beneficio de que a decisión que se tome este avalada e sexa o mellor. Ou entendamos que sexa o mellor. Pode salir mal, de acordo? Porque ao final hai que tomar unha decisión cando sale correcta, usted nin eu vamos a ser os pais da criatura, van a ser outros. Se sale mal, vamos a ser. Pero eso sí que hai que ter en cuenta. Nós, evidentemente, fixemos todo o posible e van, con estes dous proxectos, con o vosso permiso, traballamos 466.000 euros aí. Opcións de facer unha piscina nova son difíciles, pero había que facelo por os veciños. O BNG, o que non pode entrar nunha bipolaridade. Se falábamos de coherencia, ten que haber unha coherencia en Rianxo e en Boiro. Ten os sistemas de xestión, os sistemas... Sí, está funcionando moi ben e é máis rentable que a de Boiro. Eso sí, pero estamos falando do sistema de xestión. Eu gustaría haber inaugurado moitas obras, pero eu quero dicir que, señor alcalde, que nós intentamos ser coherentes e apoiar o goberno no que sexa. Me refiero á Diputación. Nos atrasaron un montón de varias cousas, tanto os cursos estes que traballamos eu máis usted, que ao final derivou en nada do que habíamos traballado eu máis usted. Non, era en la Federación eu de alcalde, non como partido político. O atrasa, é que non se pode retrasar un proxecto de tellados de todo 2018 a casi hasta o 2020 e pedirnos un estudio geotécnico para poñer un tellado cando o edificio xa está feito e xa hai estudio geotécnico. Eso é o surrealismo político, non? Eu quero que entenda esta pequena crítica, pero evidentemente nós traballamos arriba, non fixemos todo ben. E cartos hai. Eu propondría, con todo o cariño do mundo, retirar o punto 2. Eu creo que as inversións as hai que facer, sí ou sí, o sea, inevitablemente, independentemente. Por qué? Non queda outra. E outra é que o demandan os veciños. Entonces, eu creo que sería, non sería razonable, non? Entonces, eu sí avalaría a posibilidad dunha xestión municipal, votaría a favor como premisa para ver se funciona, pero que non podemos, o Concello non pode facerse, está a desumectadora que depende do sistema que utilices, que sea con mantenimiento ou sin mantenimiento, podes acercar aos 100.000 euros, vale? Ou ben, pode ser 60.000 ou 70.000. Tamén podes meter unha humectadora que che vale 40.000 e cada 2 por 3 estés con ela no taller. Hai que cubrir toda a parte de atrás. Hai moitísimas cousas que facer. Nos valorábamos en torno a 500.000 euros máis, así, abuela pluma, sin facer o estudio ainda, nunha visita un técnico desto. Entón, estamos falando de palabras maiores. Creo que aquí estamos todos para pedir cousas con sentido. Eu, por lo menos, é o meu plan que vou estar nesta legislatura, porque para ejemplos malos xa abundan por aí fora as estratosferas políticas de todo isto que estamos vendo, non? Creo que os veciños están desexando, eu digo ao BNG, que tomemos posturas e decisións acordadas. Eu creo que se retiramos o punto 2, que non pasa nada, Eu creo que é un error, que non está ben medido, que é humano, non? Nos avalaríamos esta proposta. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.
No, porque usted digo porque, señor Díaz, este xa non está de alcalde, está na oposición igual que nós, que nos veña a atacar a nós, acórdase do nómbrame Rianxo, non me nombra Noia, por exemplo, que sí que ten unha piscina de xestión municipal. É un bo exemplo. Bueno, pois en Rianxo a diferencia, se en Boiro a xestión por parte da empresa privada funcionase como é debido, ao mellor o Bloque non presentaba esta moción. Pero como os usuarios están queixando continuamente desa xestión, é polo que propoñemos a súa municipalización. En Rianxo iso non pasa. En Rianxo, aínda que está xestionado por unha empresa privada, os usuarios constame que están contentos. Pero... Bueno, pero eu teño que contestar a que usted me contestou. Usted contestoume pola municipalización, non polo das inversións. Agora vou ao segundo punto. Non se poña nervioso, vou agora ao segundo punto. O segundo punto, se hai compromiso da corporación de se o retiramos a aprobar o primeiro, non temos problema ningún. Muy bien. Sí. Vamos a dar ahí a Carlos. Gracias, señor presidente. Bueno, quisiera explicar o sentido do voto de Ciudadanos. Primeiramente, quisiera facer un comentario á argumentación do señor Ruiz en relación con que a taxa de reposición, ou mesmo a Lei de Estabilidade Presupuestaria, que é do 2012, bastante anterior ao momento en que o PSOE incluye no seu programa electoral a municipalización da piscina. Por lo tanto, non me parece correcto o argumento. Conocíano con antelación. Logo, se non se pode agora, non se podía no mes de maio, ni no de abril, ni sequera hai 2 anos. Dito isto, e indo centrándonos no tema da moción, por unha parte, eu tamén quero falar desos 2 apartados. Bueno, pouco máis que decir ao respecto do que xa é unha lacra histórica en Boiro en relación coa xestión do complexo deportivo da Cachada. Bueno, o que é unha anomalía, xa o foi, e estou absolutamente de acordo con Raquel, é que ese contrato estea prorrogado. E o que resulta absolutamente extraño é que a estas alturas o Concello, incluso o goberno saínte, o goberno anterior, pois non tiña información máis fiable acerca de si a explotación pública do complexo é ou non rentable ou é ou non sostible, porque a rentabilidade tampouco ten que ser o criterio que rixa en unha xestión pública. Entón, por unha parte, o que pedimos é que, sen perxuicio de que o PSOE cumpla ou non co seu compromiso electoral, é algo do que terá que responder o propio partido, o que pedimos é que se analice cal é a mellor das opcións, cal é a máis interesante desde o punto de vista da calidade e do funcionamento do complexo, se xa a pública ou a privada. E, por outra parte, para finalizar, en relación coa cometida das obras que están presupostadas, orzamentadas e programadas, bueno, nós non vamos a apoiar a paralización porque entendemos que é un diñeiro que está aí xa dotado e, ademais, como se dixo antes, implica a mellora dunha instalación que é fundamental para a calidade de vida e a saúde dos boirenses. Gracias. Moitas gracias. Toman ustedes en consideración de retirar o punto 2, non? Sí. Entonces, se vos parece ben, retiramos da moción o punto 2 e votamos retirando o punto 2, vale? Vale, votamos entonces a enmienda da retirada. Votos a favor? Sí. Muy bien, queda aprobada. Entonces votamos por eso, ahora votamos ahora a votación da... Sí, se aprueba. Vale, perfecto. Moi ben, pois perfecto, estupendo. Pasamos ao punto número 4, moción do Grupo Municipal do BNG do 27 de nove de 2019 relativa ao estacionamiento de vehículos na rúa Peonil. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor Velo. Vale, ten a palabra o señor Velo. Eu pediría que a ponente primeiro me lera a moción porque non a tiña aquí.
Si lle parece... Ben, sí, mentras, sí, Belo mentras se mira. lee o señor Velo, vale. Señor Velo, podes apagar o micro? Sí. Ben, pensamos que o... Bueno, de verdade presentamos esta moción porque os vehículos, bueno, os propietarios dos vehículos están facendo un uso deficiente da rúa, ou non apropiado, mellor dito, da rúa peonil. Hai concretamente este tramo ao que se refiere a moción, que vai desde Dereitos Humanos a Fernández Mato, que hai continuamente ali coches aparcados, coches obstaculizando, e iso non é o acometido dunha rúa peonil. Entón, o que solicitamos na moción é instar ao Goberno Municipal a que proceda á adopción de medidas precisas que contribúan a corrixir o mal uso que das rúas e espacios peonís do noso Concello se está a levar a cabo por algúns usuarios e usuarias de vehículos. E no segundo punto, recollemos que polo Goberno Municipal se coloquen sinais de identificación de existencia dunha rúa peonil tanto na colindancia desta coa Rúa Dereitos Humanos como a Rúa Fernández Mato, con mención expresa a prohibición de estacionamento ou parada na mesma, porque apreciamos que a diario pois os coches están ali atrancados e as rúas peoniles son espacios de humanización e a prioridade son as persoas, o peatón e non os vehículos precisamente. Por este mesmo motivo polo que presentamos esta moción. Moitas gracias, señor Velo. Quere intervir agora? Sí, estou de acordo en apoiar esta moción que ven da esquerda, outros da esquerda. Muy bien. Señor Ruiz. Sí? Sí, nós desde o Goberno estamos totalmente de acordo co que indica a moción e vamos a votar a favor. Xa desde as primeiras semanas que tomamos o cargo dende a Policía se nos informou a necesidade de normalizar a situación na Rúa Peonil, porque había diferencia de horarios de uso, diferencia de señalización. Entonces, o informe que se nos facilitou naquel momento, que databa do ano 2017, versaba sobre eso. Nos indicamos que fixera unha actualización de dito informe, donde volveu a recalcar unha vez máis que efectivamente había unha disconformidade en cuanto á señalización dos distintos tramos da Rúa Peonil e dos usos que se lle daban aos distintos tramos. E entón, puxemos a traballar para intentar normalizar eso. Nas próximas semanas, ahora mesmo se están levando a cabo outros traballos en canto á sinalización viaria. Nas próximas semanas se vai a acometer a nova sinalización da Rúa Peonil, con novos usos e con novas normas. A continuación, logo da sinalización, se vai a proceder a unha explicación aos usuarios de cales son eses novos usos e eses novos horarios que se van a levar a cabo, e logo, nunha terceira fase, pois controlar e vixiar que esa nova norma pois estea a cumplir por parte dos veciños. Totalmente de acordo, estamos traballando en eso e nas próximas semanas se verá o feito de que se vai a proceder ca normalización desta rúa. Moitas gracias. Nada, nos decir o voto favorable ou votar favorablemente a este ruego, en aras de que se controle, se beneficien os veciños dunha mellor señalización e control na Rúa Peonil. Nada máis que decir. Moitas gracias. Vamos a votar a favor. Segundo turno de palabra, señor Gás. Unha explicación de voto, por suposto, cos argumentos que hai encima da mesa estamos a favor e vamos a votar a favor. O que pasa que no debate e tendo en conta a redacción que existe aquí de indicar nas sinais determinadas cuestións, quero lembrar que existen moitas sinais no ámbito municipal que non teñen unha linguaxe correcta do uso do galego e que agardamos a que se subsanen en aqueles casos onde a día de hoxe ainda non se está utilizando o galego correctamente e que evidentemente este nova sinalización que non se volva a cometer ese erro. Nada máis e votamos a favor desta proposta, por suposto. Moitas gracias. Vos parece que facemos a votación?
Votos a favor? Sí, no hay medio. Muchas gracias. Bueno, damos conta da actividade de control ao Goberno. Si hai algo que reseñar. Sí. No, estamos en actividade de resolucións da alcaldía, se hai tal. Sí, dígame. Sí, podo. Sí, bueno, é para que se me conteste por escrito en relación a un expediente de reposición da legalidade o 1/2019 que se editou unha resolución en setiembre na que se me como é unha cuestión que afecta a particulares, que se me remita por escrito que actuacións realizou o Goberno municipal en aras de executar esa resolución adoptada en ese expediente de reposición da legalidade, que é un dos decretos que figura na lista que ven a pleno. Contestádeme por escrito, porque é unha cuestión que afecta a particulares, pero agradezo que o fagan o máis axiña posible. Moitas gracias. Algo máis? Vale. Pasamos entonces a rogos e preguntas. Señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, quisiera pedir unha aclaración en relación con unha información que se publicou nas redes sociais nos últimos días en relación coa intención do Goberno de proceder á tala de unhas especies forestais no Parque da Cachada porque baixo o pretexto de que dificultan os desagües ou actúen os desagües do edificio do Complexo Deportivo da Cachada. Bueno, ao respecto, eu quero decir que deben de ser milleiros os edificios de carácter público e privado que se encontran e que cada vez é máis a tendencia se edifican en un entorno forestal e, ademais, incluso supoñen un valor engadido á hora de pagalos e non por eso precisamente implican a tala de ninguna especie. O que hai, que eu creo que aludindo e apelando ás diferencias fundamentais que hai entre as plantas e as persoas, os árbores só teñen a capacidade de darnos calidade de vida e saúde, de mellorar o medio ambiente e de darnos un pouco de sombra. As persoas somos quen de pensar. Eu o que pido é que se busque unha alternativa, unha fórmula que permita evitar a tala de ningunha especie arbórea no Parque da Cachada, ni ningún sitio a poder ser, máis cando falamos de especies de anos de antigüedade. Gracias. Aí se fixo nos seus anos unha bióloga, unha experta que traballou aquí no Departamento de Ambiente, un estudio sobre a variedade e a importancia que tiñan os árboles na Cachada. Hai máis árboles e máis variedades da que nós pensamos. O que se propoñía que eso se conservara como un museo da flora, dos árboles. Entón, eu quero que se tome eso en conta, porque a veces non entendemos de árboles, pero eu creo que é importante telo en consideración. E se pode haber algunha alternativa. Aquí o que facemos os gallegos, moitas veces, algúns gallegos, é cortar polo san, non? Cortar polo san non se pode. A mellor hai unha alternativa. Pode ser máis costoso, non? Pero, vale. Ora, me conteste. Sí. Bueno, en cuanto á cuestión que se me traslada. Trasládasenos que nos árbores que están ao rededor do complexo deportivo, máis concretamente uns eucaliptos que están xusto no borde do complexo deportivo, os árbores cada vez son de máis porte, son máis grandes, o lugar onde están implantados cada vez perde máis terreo e iso implica un problema de seguridade para o propio complexo deportivo.
Eso en referencia aos eucaliptos que están a día de hoxe xa tumbados, e diría eu, moi tumbados, encima do complexo deportivo. E eso oblíganos a tomar a decisión de eliminar ese perigo que está sobre o complexo deportivo. Falo duns eucaliptos que están directamente provocando ese perigo encima do complexo deportivo. Están sobre un terraplén, ese terraplén, por culpa das aguas, cada vez está perdendo máis terra, as raíces están cada vez máis ao aire, e unha tormenta pode acabar con esos árbores encima do propio complexo e a saber o que pode producir se encontra xente dentro. Entón, para eliminar ese problema, temos que sacar de aí ese árbol. Eso no referente ao eucalipto que está tumbado encima. Tamén se nos traslada que hai un carballo xusto ao lado, que é de un porte especial, moi bonito, espectacular, pero que ten algunha das súas ramas encima do complexo deportivo tamén. Medrou hacia aí. E está o fruto que cae do propio árbol está caendo encima do tellado do complexo deportivo, obstruindo caños e sumando un peso á estructura propia do tellado do complexo deportivo que, como ben decía antes o señor Velo, axuda a que ese tellado cada vez presente máis curvatura, moitas veces provocado polo propio peso que lle produce todo o ramaxe que lle cae encima, co cual se acumula máis agua, co cual entra máis agua dentro do complexo. Entón, nós o que propoñemos nun principio é eliminar dese carballo, que nos parece, repito, espectacular e que está... No, eliminar de ese carballo aquelas ramas que están incidindo directamente sobre o teitume do complexo deportivo, o menos posible, pero o eucalipto sí que temos que sacarlo de aí. Temos que sacarlo de aí porque manifestanos que é un perigo e sería osado pola nosa parte non facer caso a esas indicacións. E quero sinalar, ademais, que no Parque da Cachada hai unha cantidade de pinos moi vellos, moi altos, con ramas moi secas, e que algunha desas ramas está xa caendo. E a última da que temos coñecemento que veo abaixo era de gran porte e non hai moito tempo que en Madrid tuvemos unha desgracia por unha rama que caeu dun propio árbol. Entón, sí que vamos a estudiar intentar eliminar esa perigosidade que supoñen eses pinos tan grandes e con ramas tan secas, intentar, xa digo, estudiar a eliminación desa perigosidade, pero sin deixar ao descoberto, claro, está o Parque da Cachada. Falámoslo ainda outro día. No caso de que teñamos que eliminar algún dos pinos ou eucalipto, do que estamos a falar, que está incidindo directamente sobre o complexo deportivo, pois plantaránse outras especies autóctonas que den significado ao parque e que sean para uso e disfrute dos veciños. Pero hai cuestións que temos que abordar e que non deberíamos de deixar ter como están. Está contestado, non? Alguna pregunta máis? Todos? Sí, digo. A ver, a primeira en relación ao acordo plenario da anterior legislatura, onde se acordaba de dotar de desfibriladores nas instalacións municipais. Gustaríame que se indicara cal é a planificación do goberno municipal actualmente para a dotación deste tipo de equipamento nas instalacións do Concello. Que actuacións se acometeron no que levan de mandato e cal é a planificación que van a desenvolver, porque creemos que é algo importante para a saúde dos usuarios das instalacións. A segunda pregunta é relativa a outra cuestión que trouxemos xa no ano 2016 en relación ao expediente
de Boiromar, o expediente de Boiromar no Chazo. Si se fixo algún tipo de actuación por parte deste goberno municipal neste sentido, que sei que coñecen perfectamente porque veo a pleno en varias ocasións. E, por último, en último lugar, en relación ás redes sociais do Concello de Boiro, en concreto, a comunicación que se sigue por parte do Goberno municipal a través desas redes sociais, e nese sentido quero que se explique cales son os criterios que sigue o Gabinete de Propaganda, o Gabinete de Comunicación deste Concello para establecer os criterios en canto a que cuestións se publican nesas redes sociais e cales non. Por exemplo, os pasados plenos, houve un pleno municipal que se subeu a noticia nesa rede municipal, nesa conta de Facebook, como podo ser a solicitar a subvención para o Parque Infantil Cuberto. Sen embargo, o pleno seguinte, que foi o do préstamo de 1,5 millón de euros, non se subeu a esa rede social. Ou mesmo tamén, en relación ao Día da Bicicleta, pois houve moitas noticias subidas con persoas responsables políticos desa organización e, sin embargo, por exemplo, do Club Ciclista ou dos técnicos municipais non se exibeu ningún tipo de noticia nese sentido. Polo tanto, gustaríame saber cales son os criterios a seguir, cales van a ser a partir de agora para que as redes sociales representen a institución no seu conxunto e que non sexa unha rede de propaganda exclusiva do goberno municipal. Unha rede social ten que representar a toda a institución e, evidentemente, en toda a institución non estamos só os políticos, que non esa intención, pero sí que está a sociedade civil, sí que están as asociacións, sí que están os clubs deportivos e todo o movimento social. E, por certo, que vayan abrindo Radio Boiro, que polo menos será máis plural que a comunicación que en este momento está salindo do Concello de Boiro. Moitas gracias. Señora Raquel, quere facerse a pregunta e se xa contestamos a todo? Sí. A miña pregunta é, estas últimas semanas estamos tendo un problema serio de verquidos neste Concello, co que iso supón para o noso mar e para os nosos sectores productivos. Constame que esta semana houve unha xuntanza con diversos colectivos, con patróns maiores, coa Plataforma en Defensa da Ría. Estivo o alcalde de Rianxo, que tanto gusta mencionar neste pleno, Adolfo Muiños, preocupándose por ese tema. E quero saber por que non estuvo o alcalde de Boiro ou alguén da corporación do goberno representando para, repito, unha problemática tan grave, tan urxente como son os temas de verquidos para os nosos sectores productivos. Gracias. Desfibriladores. O Concello de Boiro, según nos consta, é poseedor de 4 desfibriladores no Servicio de Protección Civil. A intención deste goberno, como xa se ten manifestado en máis dunha ocasión, é que un deles quede en posesión do propio Servicio de Protección Civil e outro pase ás dependencias da Policía Municipal. E os dous que quedan, pois, habilitarlle o espacio tanto nas dependencias deportivas de Vista Alegre como de Valiño para a súa instalación. Para iso é necesario dotalos de un armario ou dun caixón para poder habilitar a súa utilización. Esta mesma semana o Departamento de Deportes se puxo en contacto coa empresa que dota ese tipo de armarios para que nos facilitasen presuposto para a súa colocación. Se non se fixo todo agora é por a utilización dos desfibriladores por parte necesaria no verán, para as playas e para a bandeira azul. En cuanto ao tema de Boiromar, non coñezo en detalle todos os expedientes que obran neste Concello. Constame que por parte do goberno anterior se levaron a cabo notificacións para intentar poñerse en contacto cos titulares e que botasen man dese edificio que é de titularidade particular. Revisarei en que situación se encontra o
o expediente en cuestión e traballaremos en ese sentido. O sea, nos entendemos que é un perigo, xa o manifestamos aquí en máis dunha ocasión nos anos anteriores e vamos a traballar para intentar solucionar ese foco de perigosidade que, como decía antes, é o labor que compete a este goberno. En cuanto ás redes sociais do Concello de Boiro, a súa función é, por un lado, dar publicidade aos actos que se veñen a celebrar dentro do propio Concello e, por outro, dar a coñecer aos veciños as obras que se están a levar a cabo por parte deste goberno. En canto aos vertidos, indicar que o labor deste Concello é o de inspeccionar, cando así se nos informa da presencia de vertidos nas nosas augas, ir alí para emitir os informes, que así se fixo por parte da Policía Municipal e polo Departamento de Medio Ambiente, e dar traslado a Augas de Galicia, que é a competente en este sentido, para que faga darlle traslado da situación, dos informes, para que eles tomen as medidas oportunas en ese sentido. Ben é certo que se celebrou, non sei se foi onte ou antonte, unha xuntanza en Rianxo, o martes, a que non pudo asistir o alcalde porque lle surgeu unha cousa que despois ele explicará ahora dentro dun momento e tamén falará dos traballos que se veñen a realizar no sentido de minorar eses vertidos. Pois nada, xa como vostede está tan informada co señor alcalde de Rianxo, seguramente lle comentaré que el se puxo en contacto comigo, que estuve na reunión, me trasladou o que se dixo. Eu, neste momento, como presidente de Arousa Norte, pedimos unha entrevista ca conselleira correspondiente, os 4 alcaldes, para estar e ver cales son as medidas que se van a tomar ou que pasa con esos vertidos. Entón, é por un lado. Pois non poden asistir por eso, porque, bueno, tiña outras cousas, como pode ser traer inversión a Boiro, porque nos visitou un diputado e, como comprenderán, non vou rexeitar a visita dun diputado para traer inversión a Boiro. E, en todo momento, se estaba en contacto e se sabía o que se había falado nesa cara. Vale, gracias. Bueno, damos finalizado este pleno.